Ben, na seguinte actividade vamos a ver a técnica do contedor de obxecto específico. Esta técnica pódese ver nesta actividade. Temos que seleccionar este obxecto onde corresponda. Se pinchamos e acertamos, pois aparece un son e estará correcto. Se, polo contrario, o poñemos noutra, pois repélese. Ben, para conseguir isto, vamos a insertar as figuras e nos exploradores vamos ao explorador de propiedades e aquí na opción contedor vamos a elixir as seguintes opcións. Ben, seleccionamos o que vai a conter. Este que vai a conter, aquí conter, pode conter un obxecto específico. Seleccionamos aquí cal ten que escoller, neste caso, este hexágono, aceptar. Isto podemos bloquear aquí. Vamos ao modo diseño e vemos aquí en propiedades seleccionamos o obxecto e continuamos. Aquí en sonido de incentivos poñemos de verdadeiro e seleccionamos aquí un ficheiro de son por aquí ten que ser formato WAV, pero elegimos estes que trae a propia aplicación. Aquí, efectos, pois este, e activamos este verdadeiro para que se repela no caso de que non sexa verdadeiro. Ben, vamos a probalo e vemos que este, ao coincidir, si funciona. Ben, probamos e aquí repélese. Dúas condicións indispensables para que funcione esta técnica do contedor específico son, por un lado, que o obxecto que se vai a mover no modo constructor nas accións, nos explorador de propiedades, nas opcións en contedor, ten que estar activado esta opción restituir se non está contido, verdadeiro. Se isto fose falso e probamos, vemos que esta non se repeliría. Se volvemos a poñer a verdadeiro, seleccionando esta, pois vemos que si funcionaría. E por outro lado, a condición para que funcione debe ser que as capas, aquí en explorador de propiedades, nas capas, a figura que se vai a mover ten que estar unha capa por enriba da figura que queda por abaixo. Neste caso, esta figura queda por encima que esta queda por abaixo. Se fose ao contrario, se esta poñemos aquí arriba e probamos, pois neste caso non funcionaría. Se esta figura volvemos a poñela por arriba, vemos que si funciona. Ben, outra aplicación da técnica contedor de obxecto específico pode ser este exemplo, onde teremos que relacionar botones e este, azafata, se poñemos aquí, repélese, albañil, cavernícola, se poñemos aquí, repélese, correcto, serán. Ben, se queremos que aparezca un son, seleccionamos o contedor específico, que neste caso é o recadro, vamos ás propiedades,
e en contedor poñemos que é verdadeiro porque poñemos un sonido e que os repela se non é verdadeiro. Correcto. Se aquí poñemos cavernícola, vemos que se repele.